Necesito consello. O consultorio de Noche Mocha. Escríbenos. Hola, moi boas. Benvidos unha semana máis a esta sección, a vosa sección, a sección de consultorio con Mucha e Nocha. Mucha. E non me dá collido? Quen? Non me colle, Ángeles. Que Ángeles? Ángeles, para que me conte do collar de sementes, muller. Ou eso que non me queres contar? Conta-me un día, se non falo con que ela. haxe con o colar de sementes? Que pasou en África? Bueno, Conta. pues eso non te vou contar, porque sempre me estás interrumpindo e ahora non te vou contar. E punto, xa está. Veña, imos ca nosa sección. Se me dá gana. E por qué? Por que se me dá gana a mí? No, como se te dá Pues gana. ahora imos porque me dá gana, vale? Hola, amigos, ¿qué tal? Aquí é o sitio onde lemos las cartas ás veces e outras veces no. Vamos ler unha carta se nos dá gana. Como me dá gana a min hoxe, vamos ler unha carta. Bueno, pues imos... Vos colleré un ao azar. Remixinchas agora, a ver se sabes cal é que temos que ler. Pois... Lemos unha calquera, muller. Lemos unha calquera, o que sei, veña. Vou chamar Así desde Ángeles. arriba non. Chamaré Ángeles Non outra chames vez. Ángeles, veña, vimos ler esta. Veña, moi ben. Pois Quen é? esta carta nos la escribe Marisol. Marisol, en vez de escribir cartas para a próxima vez, chámanos ao teléfono, que o temos aquí e non usamos nada, vale? Bueno, muller. Marisol, que nos escribe dende... Ai, que sitio tan bonito. Dende Cospeito, escríbenos. Ai, Cospeito. Que pasa, conoces Cospeito? Sí, xa desde é bonito Cospeito, verdad? Gusta vos? Pois tú ven é un mozo de Cospeito, igual o coñecedes. Un gozo Miguel Anxe, chamase Miguel Anxo, dicía él. É verdad que é bonito, verdad, Miguel? Igual o conoces porque Miguel Anxo non hai moitos, e poetas era o meu novio Miguel Anxo que me levaba a ver Cospeito, levame... Ai, eu nunca me contaste. Vin Cospeito vino todo o que é a palleira del, sobre todo, o resto... Miguel, pero contame eso monumento que... máis grande vi... Pero nunca me contaste eso, contame que era Miguel Pues Ángel. non che vou contar. Mentre non contes eu vou collar de semente, non che vou contar. Miguel Anxo, que me decía oído poemas de Cospeito. Decíame, Cospeito, enséñame un peito. E veña, e vamos pa a palleira e era... Non che vou contar, non me estires da lengua que eu non che conto. Bueno, pues moi ben, que eu creo que... Leo, que quere, quen é de Cospeito, como se chamaba? Chamase Marisol, que nos escribe desde Cospeito. Perdona, Marisol, que estamos aquí con debate entre irmás. Ben, aquí, escribe unos... Que non sei que vi. Ben, queridas Nocha e Mocha. Gracias, Hola, querida ¿qué a ti tal? tamén Querida para a ti nós. tamén, que eres maravillosa, estupenda, por vernos sempre. Escribimos para contarvos un problema moi íntimo. Bueno, xa estamos con estas guarradas. Sí. Cando din íntimo sempre van ir aí abaixo. Oye, no, será o non... Sabes eu por onde vai vir? Sí, sábelo, ainda non empezamos a ler a carta, Bueno, xa sabes de que sei vai. eu, porque escribe todo o mundo por mismo, sabes? Vai da farmacia, preguntas ali, muller. Hai unhas pomadas que son moi buenas para que trabajamos. Dermobagicina, Bueno, como por chama? favor, non creo que fale deso a nosa A ver, amiga. pues sigue lendo, xa A ver, verás. muller, ben, Sigue lendo. escribimos para contarvos un problema moi íntimo. Aquí está. O meu problema é que non teño sexo. Non iba moi desencaminhada, a verdade. Aí está, Bueno. Pensei que nos iba a escribir por algo dunha enfermedade benévola ou algo disso, pero... Será unha enfermedade venérea. Bueno, será o que te queita. Será- Pero menos mal que nos escribe por eso, que é unha cousa rara. Seguro que liche ben. Sí, Eso sí. non pode ser, Como que non pode ser? Non Pon pode aquí, ser, o meu sí. problema é que Sí, non sí. teño sexo. Bueno, Marisol, a ver, vamos a ver. a ver se me podéis axudar. É importante para min, grazas. Home, nós poderíamos Sigo vos ir- todas as semanas. Sodes estupendas, apretas. Nos poderíamos ir a Cospeito Marisol. mirarche se tes sexo, Sí. pero sendo Marisol, o normal é que teñas pachocha como a miña irmá e como a mí. Vamos, cala a boca, muller, que non creo que... A ver, vamos a ver. A ver, Mucha, por favor. Marisol, non digas tonterías, espera que estou por favor. falando con ela. Por favor, Marisol, Mucha. Marisol, faime caso, Marisol, mira ben que tes que ter. Ti mira ben, algo tes que ter. Mucha, non se referirá a eso. A que che vai referir, Ela, se María? se chama Marisol, ben sabe que ten sexo. Sabe de que sexo é. Eu creo que se refire a que non ten todo o sexo que a ela lle gustaría ter. O sea, mellor Pero gustaría... que tamaño ven como Dios cho dé, sabes? Pode lo de máis grande, máis pequeno e todo eso. Se non che gusta como tes, vas, operaste. Vas a estes que che operan, que che fan máis burato ou menos, ou recortan che ou panche para arriba. Se queres ter sexo, o importante é tero. eu creo Despois, que- normalmente, pois xa estira. Marisol, eu creo que non se refire a o tamaño nin a nada disso. Eu creo que se refire a que ela gustaría ter máis sexo. Ter máis veces, por exemplo, por semana. Por exemplo, Como máis veces que? facelo máis veces, non? Facer o que? Eso ben feito, que ben pejado ao corpo, muller. Vamos a ver,
Marisol seguramente sexa unha muller. Por iso se chama Marisol. Por eso yo digo, mira ben, Que porque ela tes pon que aquí. O meu problema é que non teño sexo. Por eso. Por Pois é iso o que que- eu estou dicindo, se non ten sexo, solo hai dúas opcións. E o máis normal é que sea muller. Se non ten sexo, ten que mirar ben porque é muller. E se non ten sexo, o único que pode ser é un anxo. Porque anxo? Marisol seguramente pode ser un anxo. Porque os anxos non teñen sexo. Teñen alas, pero sexo non. O que a protuberancia naceu no lombo en vez de entre as piernas. Moi ben. Eres un anxo, Marisol. Pois, entón non lle podemos aconsellar. Claro que non lle podemos aconsellar, Marisol. Primeiro tens que saber o que es, sabes, para poder decirche unha cousa ou outra. Miña irmá di que eu queres ter máis grande o sexo. Eu non digo que non é un problema de tamaños. Sabes, o importante é ter. Así creo- que cando sepas o que eres, se eres unha muller, un anxo ou calquer tipo de bicho, Sí, no, aí- pois escríbenos outra vez de Aí sí, volta. aí estou de acordo con a miña irmá. Para aclarar esta dúbida que temos, deberías escribirnos outra vez e así nos poder aconsellarche se é máis ou menos ou se é máis grande ou máis pequeno. Entón, ata que non teñamos resposta da túa parte, non che poderemos contestar. Claro que non, é que temos que saber o que é. É que aí estaba de acordo contigo, Marisol. No, aí estaba de acordo, sí.